moito menos, fai que poda, ao final é o mesmo, subliña arquitectónicamente e artísticamente o paso de entrada e saída da sala de sauna. É dicir, que con dúas metodoloxías diferentes, con dúas expresións diferentes, están as do Cantábrico e as portuguesas suliñando a importancia dese paso, que non se fai coa mesma técnica constructiva que o resto do edificio, nin coa mesma decoración, etc. Iso é a importancia que ten, tanto a diferencia como a similitude entre unhas e outras. Esta de Borneiro, donde tamén se atopou entre comiñas, Pedra Formosa, que non o é, pero que suliña este paso que ten que ser arrastrándose. Non é obligatorio entrar nunha sauna a arrastrarse. Quero dicir que pode haber outras 1000 formas de facelo, non está escrito ninguna parte que teña que ser así. En Punta dos Prados coñécense as muescas, coñecíanse de antes, non se sabía moi ben como podían ser, pero agora que coñecemos estas pedras, xa sabemos que serían estas pedras nas que encaixaría a Pedra Formosa que coñecemos actualmente nas saunas de Castelón e de Borneiro. Bueno, cuestiones de interpretación vou a pasar porque para chegar a un pouco tal, ir máis rápido, un dos temas que estudiamos, vistos os motivos astrais, era a orientación dos edificios. Aquí hai outra diferencia, do norte apenas teñen unha orientación clara, mentre aquí este é a posta do sol, o solsticio de inverno, na sauna de Borneiro, na alineación de Briteiros, perdón, da sauna de Briteiros. Entón, aqueles motivos astrales resulta que están dialogando co ceo, que non era casual a súa presencia na decoración. E máis, decíamos que está o edificio enterrado e tal, o único momento do ano en que vai a ter unha luz directa hasta o fondo vai a ser precisamente aquí. E temos os motivos astrais decorados na pedra e temos esta orientación cara ao solsticio de inverno. Aquí a diferencia en que no norte hai só apenas dúas que teñen algunha orientación e no sur, sin embargo, están orientadas á lúa e ás chamadas festas de comenzo de estación de tradición céltica. O caso máis curioso, este de Tongóbriga, outra vez de Freixo, fixadevos, que antes vos mostraba para decir como que está excavada, etc. Pero si te podes excavar aquí, podes excavar así, podes excavar de calquera maneira, pero está excavada neste sentido, apuntando a este punto por onde se produce un dos fenómenos astrais máis curiosos que é o lunasticio. O lunasticio que coñecemos o solsticio cando chega ao sol o límite de seu percorrido de inverno ou de verao, non? Pois ben, a lúa fai máis ou menos o mismo, uns grados máis ao norte ou uns grados máis ao sur. Que pasa? Que o sol fai un percorrido de un ano, a lúa o fai en 19 anos. 19 anos. Entón, cando resulta que das 14, 15 saunas que coñecemos en Portugal, 4 están orientadas á posición extrema da lúa, que está máis alá do sol, pero non pasa máis alá da lúa, quere decir que esta xente tiña unhas concepcións astrais determinadas e que na construcción das saunas tiñas en conta para reforzar o seu simbolismo. O solsticio de inverno nas saunas pero que son menos, xa vos digo que acabo de contar de Briteiros. As imaxes nunca son, tamén o que vos decía antes, parecen como simétricas. Vemos a rocha, mira, unha rocha decorada simétrica, pero non, cando vemos con detalle, vemos que os motivos, neste caso é a sauna de Santa María de Galegos, a pedra non é pedra formosa, entre comiñas, pero ten esta viga que atravesa xusto para subliñar o paso e que está profusamente decorada, pero non unha decoración simétrica porque os motivos son diferentes a dereita e esquerda. En Briteiro xa vos dixen antes, aquí os trisqueles van en sentido distinto e aquí non hai nada. Aquí parece tamén igual e aquí, sin embargo, ten un trenzado a maiores. E ademais, xusto diante onde estaba a Pedra Formosa temos unha forma circular que non sei o que, aquí está vaciada e aquí está, vese moi mal, pero está aí, digamos, de alguma maneira, unha distinción dereita e esquerda na estructura. E fixadevos en Briteiros,
aquí está, a esquerda está perfectamente pulimentada e aquí está rugosa. Olvidáronse de saber pulir cando fixeron esta parte? Non parece. Digamos, o mesmo que está xusto debaixo da parte vacía, mentre aquí está debaixo dun trisquel ben feito. Olvidáronse de facelo? Non parece. É dicir, hai unha intencionalidade de dar unha imaxe como de simetría, de homoxeneidade, pero cando imos ao detalle vemos que non ten por que ser así. A decoración tripartita parece evidente, un pentágono, imaginamos enseguida a parte de enriba, as dúas augas, etc., que tal, pero que resulta que os motivos de trisqueis aparecen normalmente nas partes superiores, e os motivos que están con unha decoración máis horizontal abaixo, e no medio os motivos preponderantemente verticais, e son estructuras tripartitas que aparecen, por exemplo, nos guerreiros galaicos, subliñando a cintura e o colo. Normal, vale, pero é que nas decoracións dos cinturóns xa vimos trisqueis, e nas decoracións dos torques xa vimos trisqueis, porque todos estes guerreros caracterizanse por levar esculpidos trisqueis, e teñen outras manifestacións en arte da Idade do Ferro. A estructura tripartita predominante das pedras formosas é a estructura tripartita do propio edificio. O forno, a sala de sauna e o atrio. A estructura tripartita dos guerreiros, a cabeza, o tronco e a parte de abaixo, as extremidades, etc. Son mesmas formas que se están reproducindo incesantemente, que son, ao final, as tres partes do mundo da cosmoloxía céltica. Unha parte superior, que é onde están os deuses, os astros, etc. Unha parte media, correspondente aos homes mortais normales e corrientes, e un inframundo, que é o inframundo onde están os espíritus, os mortos, etc., que moitas veces o pensan como precisamente un inframundo acuático. Por eso temos a Lagoa Antela, coa cidade asolagada, por eso temos todo este tipo de tradicións, como o mar e o destino de Meisalá, etc., as historias de Trecenzonios, viaxes mariños de San Amaro, de San Ero, etc., que van a Meisalá do océano, encontran unha isla maravillosa, etc. Esta idea céltica de San Borondón, etc., do Meisalá está máis ao lado do océano ou baixando por pozos, lagoas, etc. Unha das cousas que é curiosa é que as saunas teñen símbolos fálicos, algunhas, a de Braga moi evidentemente, esta de Freixo ten unha forma serpentiforme esculpida que parece que está entrando na sauna. E ali onde están mellor estudiadas, vese que teñen unha escorrentía cara fora. É funcional, é dicir, o vapor acumúlase na sala de vapor, condénsase no teito de pedra, e a condensación provoca unhas gotas, e iso tense que evacuar cara fora, entón ten que ter unha lixeira pendente cara ao exterior. Isto fai que cando a persoa que pasou pola sala de sauna está desnudo, está espido, húmedo, sudoroso, sai con o mollado, etc., que é unha metáfora do parto. Se nácese así, non? Pero vamos a verlo con máis detalle. Temos que... Ahora vou contar unha historia rapidamente que nos sirve de apoio. Na tradición oriental dos mazdeos, na tradición zoroastriana, existen unha serie de textos que explican como o embrión fórmase no útero, no corpo da muller, pola conxunción dos elementos, por aire, agua, terra, lume. Entón, os elementos conxúganse e fai que nazca o embrión, etc. E aquí, físicamente, o que son as saunas son concentradoras de elementos. Xa vos dixen antes que funcionaban como un tiro de aire. Son hipoxeas, están baixo terra. Temos a auga e temos o lume. Temos o edificio funciona como un concentrador dos elementos. Dos elementos dunha física que é unha física tradicional que está atestiguada en todas as culturas e que na cultura zoroastriana dinos que
sirven para para enxendrar. Entón, en definitiva, o que estamos nas saunas ante un corpo de muller que do que se forma un feito, un ser humano, do que sae o renacido, neste caso, o novo ser, non? O curioso, digamos, por eso digo, subliño que é importante a tradición zoroastriana como ferramenta para pensar, porque, bueno, haberá que buscar algo máis cerca, porque Zoroastro, os Parsis, estamos en Irán, etc., está moi longe, e os celtas tiñan algo parecido. Sí e non. Sí, porque efectivamente tiñan unha concepción dos elementos como seres divinos, na concepción do mundo céltica, non quero estenderme moito. En algúns textos si se explica como os homes constitúense pola acumulación de auga, lume e terra. É importante que aparezca o lume, porque o lume non está na tradición bíblica. A auga e a terra sí, pero se aparece o lume xa non é bíblico, xa é outra cultura, outro elemento cultural diferente. Pero na conformación do corpo aparecen menos textos, pero o que aparece sistemáticamente é para a idea de morte. É dicir, a morte prodúcese porque os elementos rebelanse normalmente contra o perxuro. O perxuro, o que comete o que xura polos elementos, porque os elementos son a orden da natureza. E cando o que xura comete perxuro, está alterando a orden da natureza. Entón os elementos rebelanse contra o perxuro e o matan. Entón o aire lle falta, é sometido ao lume, afógase, etc. Digamos, todas as formas de morte relacionadas coa rebeldía dos elementos ante o perxuro, porque ese perxuro previamente intentara romper coa orden natural, precisamente polo seu perxuro. Bueno, paso dos textos. Isto leva, estas ideoloxías son as que construen, en definitiva, estes edificios. E aquí, sírveme de comparación estes dous edificios. Aquí temos unha sauna á dereita, non hai problema, pero onde leva a ideoloxía dos elementos irania? A construción das torres de silencio. As torres de silencio son uns edificios absolutamente extraordinarios creados polos Parsis. Polos Parsis son os últimos heredeiros da tradición zoroastriana, cando entran en contacto coa cultura musulmana, que a cultura musulmana ten unha reverencia e un rechazo aos cadáveres absolutamente arraigada, por iso os enterran enseguida, etc. Entón, como eles que teñen unha concepción sobre o tratamento dos cadáveres diferente, acomódanse a estar sometidos a unha cultura dominante musulmana que ten ese outro tratamento. Entón, bueno, dende a nosa ideoloxía temos que crear unha forma física, arquitectónica, para acomodarnos ao Islam dominante e ao mesmo tempo respetar a nosa tradición, e o resultado son as torres do silencio. As torres do silencio están pensadas para evitar o contacto da morte coa vida suprema, que son estes elementos considerados deuses: terra, auga, mar e aire. Entón, a morte, o mismo que veíamos aqueles textos que decían que os seres humanos créanse coa concepción dos elementos, son absolutamente heteroxéneos no momento da morte, porque xa non hai vida, entón os elementos non poden tocar o corpo. E a ideoloxía detrás das torres do silencio é isa. Pero se as saunas son concentradoras de elementos, é porque funcionan para dar vida, como metáforas embriolóxicas, como para simbólicamente, quen vai á sauna, quen pasa polo proceso de visitar a sauna, renace como unha persoa diferente, que é propio de moitísimas tradicións, etc. Entón, aquí simplemente está a comparación de como son unha lógica, a mesma lógica, con un tratamento diferenciado, porque é diferente nacer que morrer. Entón, os elementos que conforman o mundo son seres vivos, e como tales seres vivos dan lugar ao nacemento dos seres en un lado, e repelen a morte no outro lado. E nos dous lados, esa mesma ideoloxía sobre a organización do corpo das persoas está creando dous edificios distintos. Entón, en Hábitat, están perto do Hábitat, en as saunas
as torres de silencio están lonxe, a posición vertical están abaixo ou arriba, están enterrados ou son flotantes. Hai unha ideoloxía que di que as torres de silencio construense como edificios flotantes, a organización longitudinal circular, e as saunas funcionan como concentrador de elementos, son centrípetas, e as torres de silencio son centrífugas cos elementos, non? E xa termino. Igual non estou seguro a 100%, digamos que estudei non máis ou menos, é unha interpretación de que as saunas poden funcionar así. Estou seguro que podo estar equivocado. O que tamén estou seguro é que unha alternativa para a explicación destas saunas ten que ser unha alternativa de explicalas como polo alto, é dicir, como unha expresión de cultura sofisticada. É dicir, pode que non sexa certa a que vos acabo de propoñer, pero estou seguro que a alternativa ten que ser outra explicación sofisticada tamén. E nada máis, moitas gracias. Sí, bueno, buenas tardes. Gracias por invitarme a la Biblioteca de Verín y a Miguel Losada de la saga. Yo voy a hablar un poco, algo complementario a lo que acaba de exponer el profesor Quintela. Voy a hablar de algo complementario a lo que acaba de exponer el profesor Quintela. Se trata de... ¿Ahora? Sí, sí. De presentar, bueno, que las saunas y las termas en realidad eran donde se situaba el purgatorio en la antigüedad. No es un invento del cristianismo, es algo que ya existía en la antigüedad. Como podéis ver en esta pequeña miniatura de un códice francés del siglo XIV, aparecen unas mujeres bañándose en unos baños termales y detrás, no sé si se ve bien, unos demonios con unos fuelles que están avivando el fuego. ¿Qué pintan unos demonios en un baño termal? Pues es lo que vamos a ver a continuación. Bueno, aquí tenemos la sauna de Castañoso, del Castelón de Castañoso. Es una sauna castreña. Ya Estrabón decía que los lusitanos, hace 2000 años, o 2200 años para ser más concretos, pues tomaban baños de vapor. El fuego se originaba ahí en la cámara del fondo, sobre piedras calientes se arrojaba agua, de ella emanaba vapor y después se sumergían en un baño de agua fría. Pues bien, se trata de un termalismo castreño autóctono, ¿no? Eso es muy discutido por algunos autores, como el reciente estudio de Sergio Ríos, que dice que, bueno, que el termalismo castreño no es autóctono y que además únicamente en estos recintos pues, se realizaban pues, actividades higiénicas que no tenían ninguna otra función trascendental. Pues sí. Pues en esta presentación pretendemos demostrar que efectivamente el termalismo en la antigüedad no fue concebido como una simple actividad higiénica. En la antigua práctica de ir a tomar los baños se descubren ciertos elementos que apuntan al carácter trascendental de esta actividad. El dato más importante es que en las saunas y en las termas
se ubicó el sitio del primitivo purgatorio. Y no por azar, sino precisamente porque estos lugares, las saunas, los manantiales termales, conectan con el inframundo, con el infierno, con el más allá. Esas aguas vienen del inframundo. Entonces vamos a presentarlo en varios apartados, ¿no? Una recopilación de referencias clásicas sobre la ubicación del purgatorio en saunas y termas. Veremos el martirio de Santa Mariña de Aguas Santas, de Allariz. Veremos que se celebraban también en Caldas, por ejemplo, las Caldas del Miño, unos juicios especiales que son ordalías en la Edad Media, juicios de Dios. Revisaremos la onomástica, los teónimos prerromanos, los nombres de los dioses que aparecen en las aras, los teónimos prerromanos Bormánico y Edovio. Recuperaremos el nombre de la fuente de Bembibre, el nombre popular de la fuente de Mana Carbois. Esos Carbois precisamente aludirán al infierno. Y veremos por último un vistazo de otros casos de saunas y termas en Irlanda. Tenemos una referencia muy antigua del siglo V que la narra Gregorio Magno. Gregorio Magno nos comenta que un obispo, San Germán, fue a tomar los baños y se encontró en este baño. Esta miniatura ilustra la leyenda. Se encontró en el baño al alma de San Pascasio, en la casa de baños llamada Sudatoria. Están ahí los dos. San Pascasio en espíritu con San Germán, en el siglo V, en una casa de baños entre los vapores. Legoff, que es el mayor experto en el tema del origen del purgatorio cristiano, explica que esta ambientación en una casa de baños se debe simplemente, es una cosa que se le ocurrió al autor, a San Gregorio Magno. El temperamento imaginativo de este señor, San Gregorio Magno, pues le llevó a ambientar ahí el purgatorio. Yo creo que no.